lanzadas un proxecto de YouTube en galego para dinamizar un pouquiño o ecosistema de youtubeiras que temos na nosa lingua. Eu son Sofía, de Kinokube Cinema. Agora imos entrevistar a Ola Xon Mario. Hola, que tal? Hola. Ben, bueno, aquí sentado, contestando unhas preguntas, supoño. Home, iso espero, deso se trata. Imos comezar con as preguntiñas pois para saber un pouquiño como era a túa vida antes de ser youtubeiro. A ver que nos dis. Antes de crear a túa canle, que tipo de contido era o que vías máis aquí en YouTube? Bom, antes de comezar a miña canle, a miña vida solo eran así un corredor de sombras e así, estaba baleira, non tiña sentido nin propósito. Bom, antes de empezarme a YouTube, pois a verdad que xa non me acordo, en plan, que consumía daquela? Porque era así un pouco post-adolescente, pois, bueno, non me acordo, non sei, sí que consumía moito youtubers ao uso, acho. Non sei, Sobre unha pringada apareceu despois. Apareceu a miña cara en 2018. Cando empecé Sobre unha pringada? Eu creo que Por foi aí, non. despois, ou por aí. Ai, Dios mío, Pode non me ser. acordo. Ai, é que xa non tan viejito que xa non me acordo así das cousas. É así, pasaron tantas cousas enriba doutras que agora xa non teño recordos, é así. Pero sí, eu acho que sí que consumía así moito youtuber ao uso, moito, un pouco o mismo que agora, pero agora en outros formatos, en plan moito humor, moitas cousas así de cousas que me interesan, é así, basicamente todo o que leo así na Wikipedia, pero en vídeo YouTube, é así, non sei, por aí. Sí, é que ademais, claro, ti levas un montonazo de anos coa túa canle. Ti eres quizás dos pioneiros, non, de YouTube en galego. Así que, No, levo 2 ou 3 anos nada máis, eu empecé hai pouco, tal, son de New Belindad, como agora que hai tanto baby que anda a subir tanto TikTok e así, é que me di, ai, non sei que, eu víache que me puñeu o meu profesor en cuarto da ESO, non sei que, wow, cala puta boca, puto mormelo, que non mando viejo, que me anda a chamar viejo el neno este, non sei que non hai cousa máis fea que decir, si referente, porque hai moitos anos que faz esta cousa, tal, non sei que me estás chamando viejo. Quiero. sí, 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 isto pasa, isto pasa. E falando de referencias precisamente, que referentes tiñas ti a hora de, bueno, para comezar, no? Que dixestes, pois vou facer unha canle como a de esta persoa, non? Ti que referentes tiñas? Naquela época, claro, que non pensei que estas preguntas porque non sabía que preguntas tiña, mas naquela época eu penso que un pouco si rollo de un pouco tipo soy unha pringada, un pouco tipo ter en plan máis youtuber, en plan youtuber ao uso, máis youtuber con un tipo de contexto así como académico, aparte de solamente entretemento e tal, un pouco así, no? A ver, obviamente, eu xa son bastante, non é o caso de todo o mundo, pero eu xa na miña vida, xa non son bastante, pues, como son en internet, como sempre foi en internet, non, así un pouco así opinionador opinionated, un pouco así, sempre me gustou así o humor, buscando un pouco os límites así do aceptado para unha xente e tal, sempre buscando así un pouco de entrarlle como un pouco a volta as formas de decir as cousas. Son así na miña vida normal e obviamente tamén son así sempre fomos así en internet, non? Un pouco eso. Poderíase decir ao mellor que xa eras youtubeiro antes de ter canle de YouTube, non? Sí, un pouco así influencer nos meus círculos sociais, así antes de ser influencer en internet, sí. Consumías daquela algo de YouTube en galego? Xa coñecías algunha canle galega? Dios mío, mira que se me soa fatal sempre o deseo de consumir. Que consumías cando non sei que era? Pero bueno, sí, consumo. Outro tipo de consumo, pero sí consumo. Creo que daquela, cando empecé, non había así mucha cosa. Brais Doval, que anda desaparecido desde que saliu de Maricia Noticias, que tuvo así tan mala experiencia, o pobre, non sei nada del, tal e así, pero bueno, si sigue vivo por aí, o supoño que la digo, un saúdo e así, porque é bo chaval. Brais Doval, acórdome, o de Telejaita xa existía, o de Telejaita que é o deste, o que agora acaban de estrenar o programa da Jaleja, xa se facía únicamente dobraxes, tal,
pouco máis me acordo que como contido así propio, mas que vídeos así soltos de tal, eu solo me acordo deles dous, a verdad. Pois agora quería preguntarche un pouquiño xa sobre ese salto, non? Sobre o momento no que empezaches, non? E que soltaches o teu primeiro vídeo. Cal foi o detonante que che fixo, veña, voume gravar e vouno subir? Cal foi ese motivo para facer? Bon, eso tiña así como... Claro, a ver, que se perfume así como desde pequeno sempre así moi creativo, o sea, creativo ao que se entende como o uso de creativo, non? Así como bastante inclinado así polas artes así en xeral, pero nunca soubera así ninguna canle onde canalizar ese tipo de expresión pola miña parte, así que en plan dixe YouTube, en plan, claro, vía moitos YouTube, había como un formato asequible sin, o sea, cas skills, cas habilidades que tiña naquel momento como para empezar, non? E dixen, bueno, tal, pues a gravar un vídeo e tal. E obviamente xa tiña así como bastantes, en plan, recursos audiovisuais e así. E un día dixen a miña amiga así, tal, se quereme gravar un vídeo de YouTube. E me vale, pues nada, pues me ia gravar un vídeo. The rest is history, o resto da historia é así. Sí, como se suele decir. E como foi esa experiencia? Como foi, pois eso, moi creativa, foi, costosa, como foi? Foi un pouco así estrano, a verdade. Eu pensei que iba a decir, buah, non vou estar así nervioso, ¿no? Pero acordo do primeiro vídeo que grabei, os dos primeiros los grabei seguidos, que sí que andaba así tan nervioso, dixen, ai, Dios mío, tal, non sei que, como tan preocupado como me orientaba, tal, non sei que. E ao final, a ver, é como en toda a vida, aprendes facendo. Aprendes facendo. Eso, en plan, sí que estaba así como nervioso, tiña así medo a como a fallar moito no que falaba, porque despois, en plan, para editar, iba a ter que andar a recortar moita cousa, e así, tiña medo por iso. Pero, bueno, a ver, no, tampouco non sei. A ver, non é épica pedra tampouco, a ver, obviamente leva esforzo de planificación, pero iso, tampouco, sin máis, non sei. Bueno, a ver, a verdade é que sí que lle quito o perro, pero sí que leva moito tempo facer vídeos e malas así, Ten que haber unha IA para decidir os criterios que queres para facer un vídeo e que che edite el solo, porque eso leva unha de tempo que Leva contamos. dou fe. Sí. E nese momento que xa está feito, dase a publicar, e agora que? Como te sentiches, non? Tuvestes boa acollida? Esperaches así a ver cantas visitas había? Como foi isto? Xa, a ver, eu son un pouco así bastante inconsciente, porque tampouco non son como hipersociable, non ando así como moito por fora, nin tal, a ver, ando así as miñas cousas, e tampouco non tal, pero sempre así como moi... Claro, que eu ves o que di así a xente sobre... En plan, sempre hai como 40.000 cousas que se din dunha persoa que se expón así como públicamente desse xeito, non? Que dir, sí, porque non sei que, estou flipado, mía, sempre hai comentarios, obviamente sempre vai haber comentarios de todo tipo, non? Ou flipado, ou mierdas, ou o que fai é así en plan dame abajo de risa ou dame abajo de cringe ou non sei que, ou é un papo hostias ou non sei canto, pero non sei, en plan vivir un plan obviamente o feedback que che dan a ti directamente, sobre todo en persoa, moi pouca vez che van vir dicir que é unha puta merda e que é subnormal. Ou seja, dinche en plan, sí, estuvo ben, vine teu vídeo tal, non sei que, ai, a ver, cando subís un vídeo tal, non sei que. Bueno, a ver, sempre así, moderadamente positivo, non sei. Non sei. E houbo algún momento nestos anos que levas facendo vídeos que che pasara pola cabeza, buah, xa non podo, teño que deixalo, vou pasar de todo. Houbo algún momento así? Houbo algún altibaixo feo? A ver, realmente levo anos que non subo consistentemente vídeos, ou seja, existo en redes como un usuario ao uso, un pouco máis caótico que a media de xente, pero como en plan subo vídeos cando me apetece sobre algo, ou seja, non subo, non estou constantemente tipo xente como anda agora a subir reels todo o día, a facer en plan TikToks e tal, non sei, Uf, subo cando me apetece, ou seja, en plan, eu son así un cidadán, a ver, teño a canle, obviamente, tal, que está hiperinflado, porque claro, a última vez que mirara cantos seguidores tiña o que sei, 11.000 ou algo así. Agora teño na canal de YouTube 17.000, pero todos son
dos vídeos que teño cos portugueses e brasileiros, o sea, todos nós, pero unha inmensa maioría de vídeos que teño con brasileiros e portugueses, porque claro, teño un vídeo que ten casi 400.000 reproduccións, que como en plan, pero que coño o puto vídeo é este? É que era visto en internet, de verdad, que é como en plan, un día sobre unha cousa, estige anos e anos e anos, estige xente durante anos comentando o mismo, todos os días, en plan, non sei que, por reuniones que non sei canto, como tan crazy. En plan, claro, que está hiperinflado o meu canal, de xente que espera que suba máis diso, pero é como en plan, tampouco me, o sea, interésame, pero tampouco tantísimo. Entón a xente dixe, en plan, un tal, é un pouco raro isto. Bueno, que era que xa non me acordo. Que si tuveras algún momento, algún altibaixo de decir, Sí, bueno, sí. A ver, sí, moitos, porque a verdade é que é un pouco unha experiencia un pouco disociativa, o de que a xente que vas por aí, sobre todo cando vas a unha cousa gallegueira, non concretamente gallegueira, pero cando sabes por aí en xeral a sí. calquera sitio que che coñece xente, é como en plan, é super raro. De feito, outro día no supermercado pasou e en plan, bueno, aquí en Podro, que bueno, pode ser, en plan, tampouco non é tan raro que os que me coñezan, non, pero no, estaba saindo do supermercado e a caixeira, o sea, coñezo de vista, pero tampouco non, o sea, coñezo de vista de ir ali a comprar de vez en cando. Estaba saindo e dime, Mario, este teu, tal, non sei que, e dixo, pero por que esta tipa sabe o meu nome? Pensame super raro, en plan, Mario, non sei que, dixo, pero por que sabe como me chamo? Dixo, bueno, a ver, obviamente Boiro non é tan grande, obviamente supoño que moita xente saberá, aparte de en plan de por YouTube, por levar toda a vida no club de remo e así e tal, hai moita xente que me coñece, claro, non fajo conta disso, moitas veces e tal, e claro, sí que me dá, a verdade que sí que, o sea, agora xa un pouco si pais, non, pero pareceme super raro, en plan, que te ven a xente falar en plan, sobre todo cando é de noite, de festa, así, porque claro, non sei, máis xa va a falar de buenos descoñecidos, non. Cando me ven xente falar de síndrome, ai, sí, mira, está, non sei que, ou Mario, ou desto que me mira, que sei que me coñeceron, pero non me din nada, eso ainda non sei que, pero sí que hubo unha época que sí que pasaba mal cookies, en plan, de que todo o mundo sepa que todo o mundo non, pero en plan, ver que xente me coñece ou que me veñen falar, pues sí, me super raro, super raro. E de feito non sigue non me gustando, que pasa que obviamente, pues, como tampouco non vou a tantos lados, ni tampouco bajo tanta cousa, pois iso, pero é raro. A verdade é que non me é un pouco contradictorio, pero non sei, non me gusta ese tipo de, non sei, é raro, é raro. Sí, ao final, queras que non, exposte, pero exposte un pouco ao void, non, da maraña dixital e Sí. que ver que che afecta fora, non, imagino que pode ser raro. Xa. A ver, que realmente comentarios negativos, é dicir, non me afecta. Que me vai decir, que me vai decir a min alguén para que me fe? Ou seja, en plan, moito terías que escarbar na miña persoa, non sei que, para buscar algo que me pudera molestar. Ou seja, a min podes me decir o que queiras, que va. Ou seja, estou de volta e medio todo o que me podes decir. Pero, non sei, non sei, pero bueno. Bueno, indo máis cara á parte do proceso, non? Como comeza? Como é o teu proceso creativo? Que pasos sigues á hora de sacar, pois eso, un vídeo? Por exemplo, unha reacción ou... Bueno, teño moitísimas ideas de vídeos que nunca fixen, pero porque como en plan, claro, depois Cuñeta Paseros leva moito tempo. Mm. É moita practicación, buscar así, sempre busco como temas así concretos. Por exemplo, sobre todo agora con ChatGPT, o que fixen así como moi ilusionado, é claro, que podo usar diferentes conversas, non? En ChatGPT, en DeepSeek. Mm. É claro, teño diferentes conversas, teño tipo, por exemplo, unha para falar dos dialectos franceses e como foi toda a estandarización do idioma francés, como foi na ilustración, como se... Claro, porque no momento de ilustración a maioría da xente non falaba o francés que fala hoxendía en Francia, entón, pues, como se foi todo ese tipo, toda esa colorización, o sea, é que realmente pasa o mismo en todos lados, non? Como todos os contos que sabemos así do rapaz que falaban jalego no colexo, no franquismo, que lle metían de hostias, que lle puñan orellas de burro, tal, non sei que, eso todo houbo en todos lados. O sea, tamén, pero en Francia foi moi heavy, pero claro, 100 anos antes que aquí en Galicia, non? Teño un vídeo sobre iso, unha conversación onde vou recopilando información e tal, non sei que, e como un pouco dicíndolle, pois fai un pouco un guión sobre isto, non sei que, póllelle un PDF sobre outra cousa, e di, saca información que se xa referente a isto, non sei que, e teño varios así, como tamén teño un falando
sobre como falando como teño como o título pensado que sexa como é falar galego de comunistas, en plan, reflexionando un pouco sobre a idea Unha boa pregunta. claro, sobre o utilitarismo nas libros, porque obviamente a xente así neoliberal que di si as libros só son unha ferramenta para comunicarnos, non sei que non son nada, é como en plan, vale, si eres tan optimizado e solo queres facer cousas que saques incutos que podes carrer de incuto económico, por que te borrastes por aí? Por que compras coca? Por que andas por que vas a festivais? Por que vas a escoitar música? Eso non saca ningún rédito económico, porque non estás 16 horas ao día traballando e dormindo. Por que faz cousas que non saca rédito económico? E non é que non saca rédito económico, sino que che quita capital económico e capital social. En plan, a cousa, este discurso contradictorio do utilitarismo de tal, solo aprendo cousas as que vou poder sacarlle no futuro potencialmente rédito económico, un pouco eso vise así, no? Pois, a maioría das ideas dos vídeos pois salen de ideas que teño sobre cousas que me interesan en xeral, depois dixo, podía facer un vídeo para isto, e penso así un pouco en como pode ser a narrativa do vídeo, tal, non sei que, non sei cando, pero claro, xeralmente penso moitas cousas e para ter bajo pouquísimas das ideas que teño. Pero, bueno, a ver, non sei. A ver, que obviamente, non sei. Bueno, este é un pouco así un bo proceso, non? Pois, de feito, vendo a túa canle, notase que sabes un mogollón de temas de sociolingüística e tal, pero como te documentas para facer os vídeos? Unha vez que xa dixeches, bueno, pois desarrollo esta idea, como fas? Como te documentas? Pois, xeralmente, as ideas veñen pois, de outros vídeos que vexo, ou de algo que leo, ou de tal que me interesou, ou de algo que vexo, ou que sea na Wikipedia, ou de aquela cousa, e dixo, pois mira, é interesante, entón, non sei que, empezo pois a buscar información sobre esta cousa, vídeos sobre esa cousa, e dixo, mira que interesante isto, mira que interesante isto, e vou sacando un pouco de cada sitio, e intento facer un mix de toda esa información, non? Agora que pois caído na idade das inteligencias artificiais, podes intentar un pouco buscar todas as informacións e decidir que che esconderse, a ver que fai. Bueno, obviamente, eu non moi pro inteligencias artificiais, pero eu vexo ao rapaz, porque estou dando así aulas no ciclo superior, e vexo, en plan, estou todo aí ensinando a preguntarlle cousas a ChatGPT, porque mire que son cafres, de que claro, chezan, e despois, ás 10 da mañá, non sei se acabaron a pregunta de ChatGPT, porque está, faime isto, en plan, só lle dá unha indicación de media frase, disti, pero como pensas que che vai dar algo bo se lle das unha indicación de media frase? Sempre lle digo, explíquelle isto, porque a xente non sabe usar, en plan, é que joder, ou seja, é un pouco é que hasta precisa para darlle indicacións a ChatGPT para que che faga o traballo. O sea, non só precisa para facelo, e precisa para dar indicacións para que che faga. É que é crazy. Pero, isto, bueno, non sei cal era, non sei que, perdón, que me enfoquei niso ahora, pero esa é un pouco a resposta, non me acordo que quería dicir. No, sí, sobre un pouco como te documentas. Vexo que, por exemplo, botas man de IA. Eu son personalmente neutral, é dicir, sei que hai cousas boas e cousas malas, e me parece tamén interesante, bueno, unha forma máis, non? O sea, me parece un pouco crazy este discurso de ai, Dios mío, que gastas 800.000 litros de agua preguntando unha cousa de ChatGPT, ver a gastas 200.000 litros comendo carne, gastas 800.000 litros índote de viaxe a Punto Tenerife, en plan, vale, sí que se gasta moita agua, pero como todo o que facemos, a maioría das cousas que facemos no día a día, como en plan, de feito, a xente que di eso, gustaríame ver a súa conversación de ChatGPT para ver que cousas tan cruciais e relevantes e pregunta. Esta é a verdadeira cuestión. A xente que está intentando decir sí porque é fatalítico todo o que lle pregunta a xente así, ensínanos a túa cousa de ChatGPT. A ver que cousa tan relevante e crucial lle preguntas tanto si son necesarios dentro de algo que estás gastando. É que, de verdade, que me quento con esa mierda, de verdade, pero bueno, whatever. Bueno, pois eso, supoño que tamén te documentas, pois, dixeches, lendo, vendo vídeos. Sí, con con Google, a partir dunha cousa que teño, pois xa vou buscando concretamente iso, ou moitos libros que tamén compro moitos libros así sobre cousas frikis do que me interesa, así, sociolingüística, xeopolítica, diferentes culturas do mundo, así, linguas, tamén me interesa moito,
despois de todo iso, pois vou sacando un pouco o que me interesa, non? Que ao final entendo que son cousas moi micronichos, eu intento facelas máis accesibles para alguén que non completamente que interese iso, pero obviamente moitas veces é como, pois é un micronicho como outro calquera. Ou seja, ao final, pois interese que lle interese. Sí, sí, un pouco a la que temos todas as persoas que divulgamos é esa, non de, sí, para donar, pero nos gustaría que a xente que non ten a mesma idea do tema aprendera gracias a nós un pouco, non? Xa, É iso. E que dirías que é o mellor o máis divertido, o máis satisfactorio do, bueno, dun pouco de todo o proceso de ter unha canle e facer vídeos? Que é o que máis che gusta? non sei, a verdad. Que non sei. Gústame algo. No, a ver, é interesante ver como interactúa contigo a xente, ver que lle parece algo divertido, tal, non sei que, en plan, está ben, en plan, ter como, claro, porque ao final é un pouco como, vale, que faz co teu proxecto de vida, non? En plan, todo o mundo quere facer algo relevante, algo que teña así como percorrido na historia ou en tal, non? Que a súa vida, non? En plan, para como necesidade humana de sentirte realizado con algo, non? Entón, claro, estaba divertido ver que a xente lle parece interesante algo que faz, ou que aprenda algo que non sabía con algo do que faz, ou que simplemente lle parece entretido. E así, realmente, pois, é un logro para a tua autoestima, non? Para o teu proxecto de vida de autorrealización en todo iso, non? Eu penso un pouco iso. Eu estou totalmente de acordo. E o peor, o máis rollo, eu que sei, hai xente que, por exemplo, non lle gusta nada editar, e se o puidera facer outra persoa, pois deixaríalle. Buah, eu si pudera darlle como todos os recursos, en plan, todos os días que quero meter o todo o vídeo de 1 hora e media para un vídeo de 20 minutos sin recortar, me pudera permitir económicamente. Mira, si me tocara a lotería, en plan, rollo de 1,5 millón de euros ou algo así, eu seguiría facendo a miña cambio, pero solo grabándome, documentándome, e sí que compraría un editor para facer os vídeos. E despois eu distribuo, logo en plan, levo todo a coser redes sociais, pero é que de editar é como, hiper pesado. Aparte que nunca conseguín ser moi bon iso, porque tampouco nunca lle poño demasiado empeño, máis que intentar editar o máis rápido posible, van poñer 4 efectos, tal, non sei que, veña, vamos, para acabar unha vez. Pero sí, se tuveras cubo e cartos así como máis ou menos ilimitados ou unha grande cantidad de capital así acumulado, seguiría facendo vídeos, pero contratando un editor. Segurísimo, vamos. E falando un pouco, intentando sacar aí os segredos, non, do proceso así máis técnicos. Que equipo gravas? Cal é o teu equipo? O meu equipo, pois mira, comprei hai 2 anos unha cámara Sony, non sei que modelo é, preguntei a un amigo meu que esti que traballa en plan grabando e tal e así, en plan me cámara así para diferentes cousas, pois doume esta, que é así en plan bastante cómoda porque ten a cámara reversible, entón podo me ver grabando, tal, non sei que, costou 800 euros, estou contento con ela, a verdad, podía ter mellor calidade, pero bueno, tampouco nos amar, está ben, teño a cámara, pois un trípode cutre de Astro de 20 euros, uns focos tamén cutres de, creo que me costaran 60, 70 euros, e teño un micro, micros e máis unha tarxeta de son que siguen costar, bueno, non sei, as tarxetas de son poden ser moi caras, pero me costaron 90 euros. Pero realmente é verdade que casi non o uso eu, uso o meu mozo porque escusaba o meu mozo porque andaba a ser así unhas músicas e grabas así. De feito, antes grababa todas as voces como cun micrófono USB e xa está, e probou a tarxeta de son e di, ma, sí que se nota moitísima diferencia. E eu dixo, que es un pollo, se non a este que lle pregunto para como facer non me mandaría comprara, non? Pero bueno, isto. Pouco máis, é verdad, este fondo, esta cousa que é así un mítico para poñer un crome ou un non sei que tiña aquí como fondo de tal, e pouco máis, en plan, bueno, por facilitar obviamente, pero bueno, iso tal. E despois que programa usas para editar? Sigo usando o Vegas, que é como en plan, non é ninguna maravilla, pero tampouco non vou bajar o Premiere, nin vou estar renovando o meu Premiere pirata, tampouco non, ou sexa, non me gusta nada o CapCut, estas miedas de editar de móvil, parece super incómodo editar no móvil, Ai, así sí. que uso o Vegas.
Estou de acordo. Eu recordo que fixera un traballo en primeiro de carreira sobre edición móvil e daquela xa aínda é un rollo hoxe en día, pero era horrible. Sí, Que horror. ainda estou sendo unha mierda, me gusta, en plan, Sí, é que sí, tardas moitísimo tempo non para coller tips, é como estás aí sí. con eso. E tes algún truquiño, algún consello que lle queiras dar á xente que, bueno, pues, para darles un pouco esa motivación para que eles empecen a facer as súas cousiñas, as súas canles? Non sei, buscar como non sei, que eu se lle dá a xente para crear? Bueno, tampouco eu realmente, o sea, bon, entendo que sí que son así recoñecido na cousa así de YouTube, así gallego, así, pero tampouco me vexo como unha autoridade como para dar consellos a ninguén, realmente, mas eu diría que isto, que foran así divertidos, graciosos, en plan, a todo o mundo lle gusta rir e a todo o mundo lle gusta tal, non sei que, facer as cousas así a menos, buscar así como un nicho e intentar un nicho do que para que despois lle dixan sí, porque este copia a este, porque este fai o que fai o outro, tal, non sei que como en plan, todo o mundo para facer, o sea, ninguén nas ha aprendido de nada. A creatividade é a recombinación de elementos que xa estaban aí antigamente, non? O que pasa que ti buscastes como a túa propia recombinación, non? Pero bueno, esa xente eso moitas veces pois non entende, é en plan buscar como que a quen lle quero falar, non? Sobre todo pensar en elaborar o que ti faz pensando en a quen lle queres falar, non? O que queres sacar con iso. Moi ben, fantástico. Só nos queda unha dúbida. A quen queres entrevistar? Pois non sei, verdad?